Nos plantexamos a pregunta de urxencia porque vemos que a situación a que está abocado o país, as políticas do Partido Popular son absolutamente insostibles. Un Partido Popular que é capaz de manter o conxunto da cidadanía galega nunha situación de emerxencia social inaceptable, con preto de 300.000 desempregados, dos que 127.000 non reciben prestación, 650.000 persoas en risco de exclusión e máis de 120.000 persoas en situación de pobreza. Si isto acontecese nun país normal e cun goberno normal, estarían plantexando políticas para paliar a situación, para axudar a cidadanía que está a sufrir as consecuencias da crise, que non é algo sobrevido, sino que é algo responsabilidade das políticas do Partido Popular e da troika da que vostedes son fieles acarados. Pero vostedes parece que non queren ser un goberno normal que axude a súa xente, e o que fan nesta situación de incapacidade e de pobreza dos nosos veciños é incrementar esta situación, pois, por exemplo, reducindo de 1.000 millóns de educación e sanidade, subindo o IBE, subindo a contribución, subindo o recibo da luz e do gas, subindo as peaxes, implantando taxas judiciais, subindo o costo de transporte público, introducindo o repago sanitario, incrementando o custo dos comedores escolares, dos pagos por libros de texto, facendo pagar a xente por o transporte medicalizado non urxente, e, polo tanto, toda unha serie de medidas que podría estar aquí falando hasta terminar o meu turno, que non só non axudan a salvar esta situación, sino que acrecentan e levan a xente a unha situación de absoluta desesperación. Pero, ademais, se vostedes incrementan os custos da vida en ese sentido, facendo que cada día máis xente este no albur da pobreza, aos traballadores e plantexen un escenario tremendo, non? Unha reforma laboral que abarca o despido, reducción dos salarios dos empregados públicos, conxelación salarial do conxunto de traballadores, reducción das prestacións de desemprego, reducción das pensións, incremento das dificultades para acceder ás prestacións e pensións públicas e, polo tanto, non só teñen ao país na ruína, sino que as políticas e as medidas que están vostedes implantando non axudan a sacar o país da ruína, sino que o que axudan é cada vez máis xente no abismo e cada vez máis xente nunha situación desesperada que ven no goberno unha parte do problema, sino o verdadeiro problema deste país. Por tanto, nos desinvocamos a que nos digan se teñen pensado continuar nesta deriva que é absolutamente criminal desde o punto de vista económico, que está empuxando a desesperación e a morte de moitísima xente pola incapacidade de sobrevivir nun país como este, ou si teñen plantexado alguna proposta para solventar esta situación. Nos pedimos algo moi sencillo. A día de hoxe, neste país, a nosa xente sobrevive e nos queremos que viva con dignidade. Por iso, lle preguntamos a conselleira que vai a facer para solventar esta situación ou vai ser continuando sendo a conselleira do desemprego, da desesperanza, da desnutrición e da fame neste país. Moitas gracias.